O Barco Museo Boniteiro Reina do Carme foi testemunha da firma do convenio para promover turísticamente a comarca da Mariña entre a Deputación de Lugo e a Mancomunidade de Municipios. Esta colaboración é fruto máis dese compromiso que o goberno da Deputación ten pois, ca Mancomunidade da Mariña e cos 16 concellos da Mariña que forman parte desta Mancomunidade. Non? A Mariña é máis que praia, ten interior, ten monumentos, ten, creo que é unha zona, un geodestino, como dicía o alcalde, que ten un pouco de todo. A revista Máis que a Mariña, na que se inclúe información dos 16 concellos, é un dos elementos cos que as institucións queren promover esta zona xeográfica. Levamos para diante o que son as audoguías, que se estrenaron en Viveiro, en Ribadeo e en Mondoñedo e tuveron un éxito extraordinario. E desde logo foi pois, aporte directo da Deputación. Tamén fixemos outra cuestión que para min é moi importante, utilizar o deporte como soporte para darse a coñecer. Unha iniciativa que esperan ampliar con rutas de senderismo e outras actividades. Campos sinalou a importancia dos xeodestinos para o turismo na provincia, que esperan ampliar o resto de comarcas. Nos o que queremos pois, é dar a conocer, poñer en valor a esta región, esta parte da provincia de Lugo, como estamos intentando poñer en valor o resto. Non? Ahora mesmo só hai dous geodestinos consolidados, que son este e a Ribeira Sacra. Espero que Terrachá e Montaña Angares pois, se formen nun futuro e podamos tamén colaborar con eles. Unha aposta pola desestacionalización do turismo, coa que se espera dar a coñecer paraxes como a contorna do río Eo, ou vilas como a Lourenzá.